O Concello de Caldas quere solucións para a situación do río Umia. O Comité de Emerxencia mantivo hoxe un encontro coa Xunta de Galicia, no que conseguiron o compromiso do delegado territorial en Pontevedra de fixar unha reunión con Augas de Galicia para abordar de xeito global o estado do río na procura de investimentos. Queremos que este ano, e de unha vez por todas, o río teña alcance solución. Non pode ser que catro ayuntamientos en este momento, Caldas, Cuntis, Portas e Moraña, non poidan facer uso do río para lecer, como tradicionalmente o viñamos facendo en todas as praias fluviales, en todos os lugares habilitados para o baño, ou en aqueles outros que sin estar habilitados os veciños o usaban dun xeito masivo para o baño, e que a administración responsable desta situación non asuma as súas competencias. Así as cousas, tanto o Concello como a Xunta quixeron enviar unha mensaxe de tranquilidade á poboación. As diferentes análises da auga do Umia indican que se atopan en parámetros aptos para o consumo, a pesar da presenza de cianobacterias. Confirmar que a agua, tanto as nosas analíticas como os datos que nos aporta a Sanidade son boas, é dicir, estamos suministrando, nós xa sabíamos, pero así o queremos trasladar aos veciños, os datos sanitarios da auga están en parámetros, as analíticas, e non hai ningún motivo para dudar delas, dan ben. Por tanto, ese é un tema zanjado. En concreto, as probas confirman que a presenza de cianobacterias diminuiu lixeiramente na cabeza do encoro, porén na cola vería unha explosión que previsiblemente remataría por trasladarse ao resto do río. Por iso, Caldas quere implicar a todos os concellos da Conca. Teño convocados a todos os alcaldes do río para, dun xeito tamén, que se poidan sumar, porque o que hoxe está empezando en Cuntis e Moraña, co seu traslado a Caldas e a Portas, vai ter tamén trascendencia a río abaixo, e que a calidade do río é un tema que lle incumbe a toda a conca do río, non somente a Caldas. Pola súa banda, a Xunta asegura que Sanidade non detectou toxina microcistina no río Umia, aínda que si a presenza de cianobacterias no río e no encoro. Así as cousas, defenden que os niveis sempre se mantiveron por debaixo dos preventivos da Organización Mundial da Saúde.